Muimenta converterase a vindeira fin de semana na capital gandeira de Galicia. Do 1 ao 3 de abril vaise celebrar Moexmu, a mostra exposición de Muimenta. Ocupará unha superficie de 25.000 metros cadrados e conta, un ano máis, co apoio económico da Deputación. É un dos concursos casi únicos en Galicia e na provincia de Lugo foron desaparecendo e Muimenta se mantén. Polo tanto, ánimo a esa asociación, ánimo a seguir adiante e que isto perdure moitos anos. Serán tres días nos que se vai celebrar o concurso de gando frisón, único en Galicia e un dos máis importantes de España, a exposición de gando de raza rubia galega e a subasta de gando selecto. Poderemos visitar tamén as últimas novidades en maquinaria agrícola nunha exposición que se completará coa exhibición de pezas de artesanía. Moexmu acada xa a súa 32ª edición. E que duda cabe que para o Concello de Cospeito, tamén para a comarca de Terrachá, é un auténtico eixo vertebrador da economía da comarca e da economía do Concello. A cita para todo o que queira estar o tanto do que sucede no sector gandeiro é no recinto feiral Manuel Vila López, de Muimenta.